Boa tarde a todas e a todos. Benvidos á sede da Fundación en Vigo. Saudamos tamén as persoas que nos están vendo en directo a través de a Fundación TV, desde onde hoxe abrimos unha ventá ao mundo. Moitas grazas pola súa presenza hoxe neste acto de entrega do Premio de Poesía á Fundación, que neste 2020 celebra xa 18 edicións. En primeiro lugar, intervén Marité Cores, coordinadora da Área de Cultura de a Fundación. Anxo Lorenzo Suárez, secretario xeral de Cultura da Consellería de Cultura, Educación e Universidade da Xunta de Galicia. Luís González Tosar, presidente do Centro PEN Galicia e presidente do xurado. Oriana Méndez, filóloga, poeta e gañadora desta 18ª edición do Premio de Poesía á Fundación. Autoridades, amigas e amigos, moi boa tarde, benvidos a esta sede, a Fundación de Vigo, en donde hoxe lles trasladamos o noso agradecemento por acompañarnos aquí e tamén, como ben decía Gloria, as persoas que nos seguen en directo a través da nosa canle, a Fundación TV. As circunstancias actuais supoñen grandes retos para todos, tamén para a Fundación como entidade. Ao longo destes meses consolidamos a nosa nova plataforma de emisión de contidos, a Fundación TV. A través dela canalizamos tamén a nosa oferta de programación mantendo o mesmo nivel de exixencia e calidade que ata entón. Deste xeito, seguimos achegando á sociedade galega as nosas propostas nos eidos da cultura, da educación, do envellecemento activo e do voluntariado, cunha firme vocación a favor da sostibilidade. Pero hoxe celebramos a literatura, celebramos a poesía, celebramos a cultura. Permítame xa trasladarlle a Oriana os nosos parabéns en nome da Fundación como gañadora desta edición e tamén ao agradecemento por contribuir ao acervo cultural galego con Interna, unha fonte de reflexión sobre as inmensas posibilidades de autenticidade arredor do eu. Trátase dun libro no que a voz feminina conduce a quen lé de xeito certeiro cara a diferentes espazos persoais nos que o eu se revela con profundidade a través dunha afinada precisión léxica. Oriana Méndez reflicte unha fondura intensa, transmitida mediante ricos usos lingüísticos, apelando a unha implicación lectora que resulta clave no encontro con estas páxinas. Este traballo de creación, de esencias e de descubertas, de afastamento absoluto de constricións, é un claro expoñente da necesidade de contar coa poesía como mecanismo de expresión cultural. E por eso mesmo, este xénero é recoñecido por a Fundación como unha base para a consolidación da renovación estética e como un paradigma de vanguarda, liberdade e compromiso. En consecuencia, consideramos estratégico para a cultura e a lingua galegas seguir promovendo o coñecemento do xénero poético a través deste galardón que se iniciou xa alá polo ano 2002. É un orgullo neste proxecto contar cos socios que nos acompañan, como son a Xunta de Galicia, aquí representada por Anxo Lorenzo, que contribúe a que este premio sexa unha realidade ano tras ano, e o Centro PEN, representado tamén nesta mesa por o seu presidente, para quen desde a Fundación non temos máis que palabras de agradecemento. Nesta edición convidamos tamén ao artista Ramón Trigo a realizar unha videocreación inspirada en algúns versos de Oriana, como un xeito de ampliar, de alguma maneira, a achega deste premio ao escenario cultural galego. O resultado de sumar a creatividade de Ramón coa fondura dos versos de Oriana Méndez é unha peza excepcional, unha auténtica xoia visual, sonora e artística que con orgullo tamén presentamos hoxe no marco deste acto. Moitas grazas, Ramón, pola tua implicación e tamén pola equipa que traballou contigo neste proxecto que tamén teñen parte importante seguramente neste resultado. E xa para ir rematando, queremos tamén aproveitar para expresar a nosa gratitude ao xurado que este ano estivo integrado por Marica Campo, Eulalia Grelo Costas, César Lorenzo Gil, Xavier Castro Martínez e Luís González Tosar. Tiveron ante sí unha ardua tarefa de seleccionar unha obra de entre as moitas recibidas, a calidade de todas elas daba a mostra do elevado nivel das letras galegas. E xa para rematar, simplemente, Oriana, moitas grazas polo impulso que Interna propón e pon de manifesto a nosa lingua e a nosa literatura. Parabéns en nome da Fundación e moitas grazas a todos por acompañarnos.
O secretario do xurado dos premios e director do Centro PEN Galicia, Xavier Castro Martínez, lerá de seguido a acta deste galardón. Santiago de Compostela, 18 de setembro de 2020. Na data de hoxe, sendo as 16 horas, na sede a Fundación de Santiago de Compostela, da Rúa do Vilar 19, reúnese o xurado cualificador da 18ª edición do Premio de Poesía á Fundación, convocado por a Fundación, o Centro PEN Galicia e a Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria da Xunta de Galicia, integrado por Luis González Tosar como presidente do xurado, Xavier Castro Martínez como secretario e os vogais César Lorenzo Gil, Eulalia Grelo Costas e Marica Campo. Examinados os traballos presentados que cumpren as bases, decídese outorgar por unanimidade o 18º Premio de Poesía á Fundación o libro Interna, presentado baixo o lema do tempo e do sal. Unha vez aberta a aplica, a autora resultou ser Oriana Méndez. O xurado considera que o conxunto dos traballos ofrece unha variedade de liñas poéticas que dan conta do actual momento creativo. A obra gañadora caracterízase por unha voz feminina que mantén un ritmo sostido a través de versos depurados e conmovedores cheos de autenticidade e reveladores dos espazos máis privados do eu. Afloran, con precisión léxica, vivencias esenciais e significativas que se manteñen como unha memoria vívida en diálogo permanente con outras voces e referentes. Destaca a eufonía duns versos que incitan a unha lectura en voz alta, enunciados cun gran dominio dos recursos da oralidade. E para que conste, asinamos esta acta en Santiago de Compostela, na data arriba mencionada. Gracias. Pois, a continuación, intervén Luis González Tosar, presidente do xurado e presidente do Centro PEN Galicia. Ben, moi boas tardes. Autoridades presentes, amigos e amigas, e fundamentalmente a poeta gañadora desta 18ª edición, 18ª edición do premio que agora se chama a Fundación e que xa tivo outros denominadores desde hai exactamente 18 anos, cando o PEN de Galicia solicitou da entidade que daquela era Nova Caixa Galicia, herdeira da Caixa municipal, da Caixa de Aforros de Vigo, caracterizada xa de vello polo seu mecenazgo na cultura, fundamentalmente na cultura de noso, na cultura propia desta nosa nación a que chamamos Galicia. Daquela, pensamos que era un momento idóneo para dotar a poesía, que sempre é un xénero que está desprotexido, sigue a estar, pero daquela fracasara de alguma maneira, se me permitides, o Premio Esquío, que era o grande referente, tamén patrocinado por unha entidade, por unha caixa, por unha entidade bancaria, bueno, non era bancaria exactamente, era Caixa Galicia, a competencia precisamente naquela altura
de Nova Caixa Galicia. E presentámonos cun proxecto, viñemos aquí a Vigo, e presentámonos con moita ilusión. Aquí Xavier, que me acompaña, e máis eu, non sei se viña alguén máis, xa non lembro, e con temor, certo temor, porque, claro, éramos uns poetas, unha xente que non tiñamos nada que ver co ámbito financiero nin co mercado, non? Pero fomos moi ben acollidos polo responsable naquela altura da entidade e botámonos a andar, tivemos o patrocinio e xa inmediatamente convocamos o premio. Estructurámoslo dunha maneira coa finalidade de que perdurase, porque, claro, as coleccións de poesía, as revistas literarias, os premios, os certames, todo isto, normalmente, en todas as culturas, non só na nosa, non? Pois son efímeros, non perduran demasiado, agás excepcións, pero o noso propósito era de que perdurara, de que continuara, e, sobre todo, de constituir un corpus, o que se chama, os críticos, a veces, con certa pedantería, chaman o canon. O canon, que non é máis que un grupo de autores e de autoras, de poetas neste caso, que representan o mellor dunha literatura, o esencial, o que despois se transmite esa creatividade ao que é a historia da literatura, que xa non é cuestión dos propios escritores, senón dos investigadores, dos historiadores da literatura. Pois daquela non pensábamos que o premio ia ter a sorte, porque tivemos sorte, e a sorte é un factor importante, e a incidencia que posteriormente, edición tras edición, foi conseguindo, e que, bueno, pois, a nós, como colectivo, como PEN, que non é está ben dicilo, non é un sindicato de escritores, nin é unha organización colexial, senón que somos un colectivo de entusiastas dunha literatura e de partícipes, a súa vez, nesa literatura, que tratamos de poñela no mundo, non hai outra razón máis que esa. E, modestamente, creo que o premio foi un dos piares do PEN de Galicia, do Centro propiamente galego do PEN internacional. Nesta ocasión, eu comentaba brevemente coa escritora e colega filóloga Oriana Méndez, que non a vira, desde había moito tempo. Pois non foi difícil, non foi o que reflexa aí a acta, é exacto, non é palabrería baleira nin botafubeiro. A reunión que tivemos en Santiago de Compostela dun xurado heteroxéneo, porque había críticos literarios, escritoras, xente mesmo algunha profesora tamén, que
puxémonos de acordo xa desde un primeiro momento, non porque non houbera participación, que hai que destacar tamén a alta participación de todas estas edicións, senón porque, o libro presentado baixo aplica o pseudónimo correspondente, que foi despois resultou ser o título Interna, pois acadou a simpatía e a consideración, a alta consideración dos que ali e das que ali estábamos. Por lo tanto, para nós é unha honra, para nós é unha satisfacción inmensa, porque non se trata de que teñamos un certame máis ou menos coñecido, máis ou menos dotado económicamente, que tamén é importante a dotación, e hai que agradecer a salvación que non agora nesta crise do COVID, senón na crise financiera que azoutou con ventos ábregos a esta institución, na que hoxe estamos, e que foi superada, pois daquela tememos moito, eu persoalmente tratei e aquí está tamén a amiga María Teresa Cores, que estaba daquela tamén naquel furacán, e creo que entre todos, con bo criterio, trasladámoslle ao goberno autónomo, ao goberno de Galicia, a Xunta, xa era Anxo secretario xeral, e trasladámoslle a necesidade de arrimar o ombro, de botar unha mão. E a resposta foi tamén inmediata. Por lo tanto, creo que non compre falar máis do premio, sí de que, non sei se será pola cousa da pandemia, a mí gustaríame que estiveran aquí os libros, pero probablemente a cousa da desinfección e toda esta cousa, pero polo menos Oriana teno, estou vendo que Oriana que o ten, ainda boé. Pero hai que falar un pouco do libro, entonces hai que falar un pouco, non moito. Eu recibín onte un exemplar e quero felicitar a Alba Mariña, a propia Oriana, a Xavier, que foron os artífices e os que se ocuparon da tarefa de edición, que é unha tarefa difícil, non é nada fácil, non é simplemente corrixir unhas probas, senón que hai toda unha serie de elementos extraliterarios, podíamos chamar, que fundamentan a edición, e sobre todo a edición dun libro de poemas. E quero felicitar ao artista, a Ramón Trigo, que eu non o coñezo, non sei se está aquí. Pois noraboa. Non che digo parabenizar, porque non me gusta nada, eso do verbo parabenizar non me gusta. É unha cousa rarísima que inventou, non sei quen a inventou, pero non me satisface. Eu douche a noraboa polo teu traballo e, sobre todo, por Oriana terte escollido, porque eres merecente dunha edición que creo que vai dar que falar no noso mundo, que é o mundo literario. Desexo que sexa distribuído
que chegue ás librerías, que é o máis importante, que os lectores, as lectoras e os lectores que o teñan ao seu dispor, que se mergullen nesta enxurrada de emoción e de palabras exactas, de palabras precisas e de sentimentos profundos que interna. En ese sentido, xa para rematar, gustaríame recoller, para min foi unha... xa tiña noticia, pero non lera o texto, dicía yo a Oriana, foi unha novidade, pero unha novidade moi satisfactoria, o limiar que leva o poemario da autoría do poeta, crítico, investigador, persoa moi talentosa da esfera literaria, que é xornalista tamén, xornalista cultural, fundamentalmente, Daniel Salgado. Daniel Salgado colócalle un breve texto, non lle fai falla facer un tratado, nin un ensaio que non tería ningún sentido, pero en 3 páxinas, define moi ben o espírito do libro, a intencionalidade do libro e, sobre todo, marca un momento. Eu memoricei a parte final onde Daniel Salgado considera que hoxe a poesía galega transita por unha corrente que el moi ben define, a mí non se me ocurriría, eu sabía cal era o mal, pero non lle tiña nome, que el chama corrente figurativista. Efectivamente, esa corrente figurativista existe. Algúns dos que aquí estamos seguimos esa corrente, estamos ao tanto dela, pero non a aprobamos, ou aprobámola parcialmente, ou pensamos que non ten a luz suficiente como para iluminarnos, como para chegar ao iris dos nosos ollos. Contra esa corrente, non exactamente contra, nin fronte a, senón parellamente a esa corrente figurativista, Oriana Méndez sorpréndenos a todos e a todas con este traballo seu, que pouco ten que ver co que anteriormente publicou esta autora, unha autora que xa é de referencia, por suposto, no panorama poético e literario, con unha radicalidade combativa moi necesaria, ao meu entender. E creo que esa radicalidade combativa de interna vai marcar no panorama da poesía galega un antes e un despois. Eses antes e eses despois, que non quero facer referencias exactas, pero existen desde que existe, desde a época medieval, teñen a súa realización no noso sistema literario, pois son os que realmente marcan a vitalidade dunha literatura, a vitalidade dun idioma e a situación dese idioma nos contextos internos e externos. Por lo tanto, noraboa, querida Oriana, coñecinte cando eras pequena, agora xa non és ningunha pequena,
agora es unha grandísima poeta deste país. Gracias. Pois, como escoitaban, a gañadora do Premio de Poesía Fundación nesta edición número 18 é Oriana Méndez. Nada en Vigo en 1984, é licenciada en Filoloxía Galega e máster en Estudos Culturais pola Universidade de Santiago. Publicou os libros de poesía Derradeiras conversas co Capitán Kraft, Cero e o que precede a Caída e Branco, Premio de Poesía do Concello de Carral 2015. En 2019 gañou o Premio Rosalía de Castro do Concello de Padrón, con O corazón pronúnciase extenso, que se publicará próximamente en Espiral Maior. Está incluída, entre outras, nas antoloxías Anthology of Galician Literature 1981-2011, Novas de Poesía, 17 poetas, antoloxía bilingüe galego-castelán, ou tamén 13, antoloxía da poesía galega próxima. Participa doito en recitais e encontros literarios e viu publicados poemas seus en revistas de ámbito galego, como Dorna, Expresión Poética Galega, de ámbito hispano, como Nayagua, revista do Centro de Poesía José Hierro, e de ámbito anglosaxón, Waxwing Literary Journal. Marité Cores Fernández, coordinadora de Cultura da Fundación, e Anxo Lorenzo Suárez, secretario xeral de Cultura, entregan o Premio de Poesía á Fundación nesta 18ª edición a Oriana Méndez. Aquí. Así se ve mellor. Moitísimas grazas. Agora, sí, Sí. que vou parar un momento. Podo usar aquí? Sí. Bueno, boa tarde. Podo quitar a máscara para falar aquí? Boa tarde, autoridades e tamén amigos e amigas, público que nos poida estar seguindo dende a casa neste acto que procura adaptarse da maneira máis acaída posível ás circunstancias que vivimos e que, ao mesmo tempo, non desiste no empeño de ter lugar, de realizarse. Por iso, en boa medida, as miñas primeiras palabras son de agradecemento. En primeiro lugar, as tres institucións aquí presentes e convocantes deste premio, a Fundación, o Centro PEN de Galicia e a Xunta de Galicia, por daren reunidas a oportunidade deste recoñecemento e por favoreceren a través del a creación literaria na nosa lingua, é dicir, por fomentaren o miolo, o momento xerminal de toda a produción artística, o momento e o proceso intransferível, inevitável e, no caso da literatura, tamén solitario, do acto de escritura. Cando a época vira as tornas cara a tribulación e a incerteza, é, máis ca nunca necesario, penso, o apoio das institucións, o acto esencial da creación. O meu agradecemento, como non pode ser doutro xeito, tamén o xurado deste 18º Premio de Poesía á Fundación, por considerar esta obra interna merecedora de gañar e de levar para sempre, polo tanto, o selo deste recoñecemento tan relevante no noso país. E, por último, non quero deixar pasar esta intervención sen referirme ás persoas traballadoras da Fundación que coidaron a edición deste libro e que a fixeron posíbel, contando en todo momento co meu punto de vista,
Grazas Alba Mariña Souto, grazas Manuel de Palacios, tamén Xavier por estar detrás desta edición e, por suposto, unha referencia para min ineludible é o agradecemento a Ramón Trigo e tamén a Branca Trigo pola peza audiovisual, pola obra de videocreación que imos poder visualizar, ver agora mesmo, dentro dun momento, e pola que estou francamente agradecida. Este libro Interna ten outra gran fortuna e é a de levar un prólogo de Daniel Salgado. No seu limiar, o poeta e xornalista afirma que Interna ingresa no descoñecido e, citando el a Maurice Blanchot, vincula estes poemas coa escritura como violencia, polo que nela hai de ruptura, de singularidade aguda, de punta aceirada. Agradezo e concordo na medida en que a subxetividade mo permite con esta reflexión. Interna pretende ser un acto de metamorfose ou de transición cara a un territorio de ruína, o territorio da perda que tamén é o dominio do descoñecido. En ese tránsito cara ás sombras que eu fixen no proceso de escrita da man sobre todo dos autores que cito na apertura do libro, Ingeborg Bachmann, Luis Pimentel e Carlos Oroza. Nese tránsito hai un salto ou ruptura coa realidade. Hai un esgazamento da realidade e hai, como digo, un salto, un internamento nun tempo e nun espazo distintos, aínda que non completamente distintos. Úneos o tempo da realidade e o tempo da poesía, o tempo horizontal e o tempo vertical do que falaba Gastón Bachelard, úneos o fío da linguaxe. Só nela, con ela, a través dela, concibimos e creamos a realidade, concibimos e creamos tamén a poesía. A linguaxe somos nós, cada unha das persoas sobre a terra, e en nós está a capacidade e a potencia de creación de mundos novos, na vida real e na vida poética, que son, como digo, esferas distintas e que son tamén a mesma. Penso, entón, na concepción da poesía como intuición dun instante, seguindo de novo a Bachelard. É dicir, un poema é ese artefacto que contén a potencia creativa capaz de ofrecer por sí só unha visión do universo, que contén nel todo un mundo de xeito simultáneo. Un poema crea un tempo novo e deteno, crea unha época ou un soño, coas súas contradicións e ambigüidades, e cristalízao, faino perdurar para sempre na escritura. Interna quizáis non sexa máis ca iso, o intento de cristalizar e de achegar este camiño a través da memoria, esta exploración cara ao interior. Astro interior, venme ás mentes, ese título de enorme lucidez que condensa unha escolma poética de Miguel Anxo Fernambello e, por certo, publicado nesta edición. Interna, ese percorrido a través de algunhas ruínas, foi escrito durante o confinamento e eu descoñezo aínda en que medida esa circunstancia interviu na creación do libro, cando en realidade os poemas xa viñan dende atrás formulándose na cabeza. Neste sentido, leo xa algunhas reflexións sobre o momento histórico, pero eu confeso vos que non teño máis ca preguntas e estes poemas. Xamais imaginei unha pandemia, tamén vos lo digo, pero sí imaginei a vida encerrada, a dura vida de enclaustramento, clandestinidade ou cárcere que ao longo da historia e aínda hoxe padeceron tantas persoas de ben que, así e todo, defenderon e mantiveron a liberdade do seu pensamento. Interna, de certo, creo, navega na escuridade, adéntrase, pero do mesmo xeito, co nervio da vida, vibra nunha chaga de luz. Agora este libro xa voa e non me corresponde a min moito máis que dicir sobre el. Moitísimas grazas.
Escoitamos agora a Anxo Lorenzo, secretario xeral de Cultura da Xunta de Galicia. Ben, moi boas tardes. Escoitase, non? Sí. Moi boas tardes a todos e a todas. Quero saudar en primeiro lugar os compañeiros de mesa que ao mesmo tempo son os compañeiros, bueno, eles organizándonos, patrocinando esta aventura que vai pola súa 18ª edición, a María Teresa Cores, coordinadora de Cultura da Fundación, e a Luís González Tosar, o presidente do Centro PEN Galicia. Aproveito tamén, por suposto, para saudar ao colega concelleiro de Cultura de Vigo, colega por concelleiro de Cultura, obviamente, Abel Losada, e profesor da Universidade de Vigo. É dicir, dobremente colegas en esas dúas circunstancias. E, por suposto, quero saudarvos a todos que estades aquí, a Xavier como secretario do Centro PEN Galicia e, ademais, perdón, como secretario do xurado deste premio, como tamén persoa vinculada directamente coa actividade do Centro PEN. Saúdo tamén as persoas que nos están vendo, non sei se desde a casa, Oriana, ou desde onde cadre, porque ao final o streaming o que ten é que desde onde cadre un pode estar conectado. Ben, as miñas palabras, breves palabras, teñen que ser, obviamente, en primeiro lugar, de parabéns, de recoñecemento, de felicitación a Oriana Méndez por este premio, o 18º Premio a Fundación de Poesía. Xa o presidente do Centro PEN fixo unha breve genealoxía deste premio que pasou por diferentes circunstancias, avatares, denominacións, pero en todo caso estamos ante un dos premios de referencia da creación dos premios do sistema literario galego, así que parabéns, Oriana. Xuntaste nun elenco de persoas premiadas de moitísima potencia para a literatura galega, comentabas a Fernán Bello hai uns poucos anos, pero aquí está, repasando a lista de premiados, pois un elenco importante, referencial, por suposto, ti uneste a esa lista, a ese elenco. O ano pasado Miguel Sande, de quen, por certo, agora acaba de verse publicado castelán a edición deste premio para a súa divulgación fora do ámbito estritamente da literatura galega, ou, en fin, Yolanda Castaño, Estíbaliz Espinosa, en fin, Emma Pedreira, Luís Valle, en fin, unha lista enorme do seguramente máis granado actualmente da poesía contemporánea, da poesía máis actual. Un premio que seguir o premio, seguindo con Oriana, que con respecto a Oriana creo que unha das voces, unha persoa nova, 30 e pico anos, 30 e poucos, son poucos, pero que xa ten, ademais do que comentaba Gloria, desa actividade, dese recoñecemento, desas publicacións, por lo tanto, xa un lugar dentro do sistema literario, da poesía galega, e, por lo tanto, este ano, na edición deste ano, non está descoberta unha persoa nova, emerxente dentro da poesía galega, senón que creo que se recoñece a unha persoa que xa forma parte do sistema literario galego. E, ademais, inda que non é por iso que recibo o premio, eu tamén quero poñer en valor o traballo político de Oriana Méndez, porque nestes tempos, sempre, supoño, os que nos dedicamos á política, os políticos están enormemente castigados, estamos castigados polo desprezo xeral da cidadanía, pois resulta que Oriana Méndez, ademais de ser poeta e unha gran poeta, dedícase á acción política. Entón, iso tamén quero poñelo en valor, porque ao final tamén, incluso ás veces, hai persoas que se dedican á política e que teñen valores máis alá do estritamente político. Iso é importante, Abel, como ti ben sabes tamén, porque ao final na política o recoñecemento público é mínimo, pero hai persoas como Oriana, non digo nós, pero Oriana sí, Oriana ten eses valores, neste caso tamén como creadora e como persoa que se dedica á acción política. Ben, este premio, como digo, forma parte, son 18 edicións e hai poucos premios literarios en Galicia que cheguen a esta altura, aproximándose xa aos 20 anos, e, ademais, aproximándose aos 20 anos nesta, como comentaba Luís González Tosar, nestes anos de enorme dificultade, atravesando treboadas importantes, a treboada do ano 2008, 2009, en fin,
E agora atravesando esta pandemia, así estamos, non? Aquí, eu recordo hai varios anos, aquí mesmo, neste mesmo lugar, entregando o premio a Elías Portela, pois que o auditorio non estaba así, non? O auditorio estaba un poquinho máis cheo, bastante máis cheo, ou recordo tamén un ano que se entregou o premio a esta persoa de Moaña, Daniel Costas, pode ser? No Pazo de San Roque, e estaba absolutamente ateigado. En fin, estamos na situación na que estamos, pero creo que o importante, como comentaba tamén Oriana, é que poidamos seguir. É dicir, que a cultura non pode parar, non está parada, de feito, está con moitísima dificultade, tanto por parte dos programadores públicos como por parte tamén do tecido privado da cultura galega, igual que no resto de España ou no resto do mundo, pero o importante é seguir e continuar, que non pare. Sabemos perfectamente a dificultade dos proxectos cando paran. De feito, na anterior crise, houve moitos proxectos que pararon por diferentes, moitos premios literarios que pararon. Comentaba o Esquío, lembraba o Esquío Luis González Tosá, que non houve maneira de recuperar por diferentes circunstancias, e tantos outros premios tamén e iniciativas dentro do ámbito da cultura. Creo que, a pesar de todo, destes formatos, tamén é certo que temos agora xa os formatos digitais, que tamén abren, de alguma maneira, novas posibilidades de chegada, de recepción, de relación cos públicos. Tamén espero que pouco a pouco sexamos capaces de que a cultura digital tamén se poida monetizar en diferentes maneiras para que os sectores da cultura vinculados coa industria cultural poidan ter no digital unha monetización. Pero, en todo caso, como digo, é necesario seguir e é necesario que a poesía, a literatura, tamén siga. Para iso, os certames literarios seguen sendo unha parte absolutamente imprescindible do noso sistema literario e tamén da nosa cultura. Porque, efectivamente, e a poesía como xénero seguirá sendo un xénero minoritario, un xénero que non vai ter o glamour de outras partes da cultura que son máis, que teñen máis chegada por diferentes motivos. Estou pensando no cine, ou nas series, no audiovisual, ou nin tampouco vai ser unha actividade, Oriana xa o sabe, nunca vai ser unha actividade económica, tampouco dentro desa parte da cultura que é industria, unha parte económica relevante. Pero, aínda así, é imprescindible para o noso sistema cultural, para a nosa calidade, para a nosa visibilidade, para a marca da cultura galega. E dentro da creación literaria, da creación poética en Galicia, creo que con toda esa diversidade de voces que hai, con toda esa cantidad de propostas que hai, creo que a poesía galega está ben situada no plano, por suposto, da cultura galega, tamén da cultura que se fai en todo o territorio de España. Aí están premios, ás veces os premios son o que son, pero aí están os premios recentes tamén, e os premios, eses recoñecementos que hai para a literatura, para a poesía galega, a nivel do Estado, e, este ano aí está Olga Novo, aí está Albacid. Xa digo, coa diversidade de voces, coa diversidade de propostas creativas, de achegamentos diferentes que hai, o de Oriana Méndez tamén é outro achegamento a creación poética, pois creo que todo isto conforma unha parte da literatura galega, da cultura galega, dunha enorme capacidade para chegar, para ir fora e, polo tanto, para estar presente noutras partes de España e no estranxeiro, con calidade, con visibilidade e, sobre todo, con moitas mulleres, o cal tamén creo que é digno de recoñecer e de congratularnos por iso. Así que pola miña parte máis nada, parabéns tamén pola edición, como sempre, nesta colección Arte de Trobar, unha das grandes coleccións da literatura, da poesía galega, emprendida en gran medida grazas a este premio literario polo Centro PEN. Parabéns ao xurado, que xa foi mencionado, e o que nos toca é seguir. O que nos toca é seguir coa cultura presencial, coa cultura digital, en fin, coa cultura no formato que sexa, e a Oriana Méndez creo que tamén lle toca seguir, na acción política, por suposto, Abel, eso no Concello non vai deixar de estar, pero sobre todo que é o que nos convoca hoxe aquí para seguir estando e seguir facendo poesía, literatura, en fin, o que creo que irás facer, porque creo que en calquera xénero da literatura, xa non me meto no resto, valo facer ben e vas ter o recoñecemento
que corresponde. Bueno, e parabén, Ramón, por certo, pola videocreación que veremos agora, bueno, por anticipado, obviamente, porque non a vin, pero seguro que é unha proposta interesante. Moitas grazas. Iniciamos neste momento o acto poético de presentación da obra gañadora interna, que veremos primeiro esa videocreación tan nomeada de Ramón Trigo, que é ademais o autor da obra que ilustra a capa do libro de Interna. E a continuación escoitaremos, por suposto, a Oriana Méndez, que fará unha pequena escolma recitando a Interna.
Sí, claro. Sí, así como estaban para a videocreación. Se pode ser. Se vos parece tamén, vengamos. Son as que atravesan a chuvia, as que atravesan as árbores e levan consigo a luz no interior, pedras de sal sobre os ollos, elas. Na cartilaxe coma nos osos, médralles, eternidade de unllas quebradas, de xornadas de traballo que se gravaron no esqueleto con navalla, ou médralles, a brasa, e así poden verse as ascuas no rostro, faces abrasadas. Son as que asubían, dígovos, coas lobas, coas fillas das lobas, despréndense da vellez e brotan. E os seus pasos achéganse e os seus pasos ferven, fan ferver, ferven porque traen o amor e a sombra. Veñen cun quinqué no aire das mans. Queiman camiños tras o seu paso calmo de ciclón. De días cosidos na pel. Son os corpos espidos de crepúsculo, corpos de lava, tempo de peixe, de nai, sal sobre os ollos, elas que son a ollada cega, salificada, e veñen, cun quinqué no aire, guían cabalos de sombra, bestas, eguas que perderon a lingua arden, sen lingua femias, damas do bosque prenden o seu soño sobre a mirada de sal. Veñen, traen unha infancia, unha floración lacerada, unha idea escura trénzase, un pensamento amarelo, escoito, insectos veñen a este erro de vértebras esgazadas, larvas, parásitos, corazón de parásitos, medran. Neste lugar do equívoco, territorio partido por arestas, corazón de parásitos. Onde as pupilas se expanden, vai un reconto de fracturas. Pódelo ver gravado, é cinza mollada que vai rexistrada nos ollos longos, neses ollos alongados de cuneta que non se resolve, de gavia que canta a música do paxaro criminal. Escoita o laio fondo da cova da terra, a ave que a xustiza co bico branco e coas unllas brancas de verdugo que vai tecendo espiños para dar cría e dar morte e tomar alimento do que fora pétalo noutro tempo e é pétalo aguilloado nestes días e por sempre. Non se fai diferenza. Ninguén distingue paxaro verdugo, gavia, ferro, que asubía, paxaro que canta e coloca a vida entre a vida e os osos. Hai unha unidade de terror, unha totalidade sen fin nin horizonte. Isto significa e é un océano de pánico. Baixo o traballo das moscas hai pálpebras coa pel extensa, dilatada e desprendida, pel que cobre o rostro dende que se producen os ollos ata que se pechan ou péchanse no río, vanse, deixanse ir, e con eles a mirada velada por unha epiderme de pelello, que xa é unha saba cubrindo esta faciana do pasado, tempo encabalgado sobre un corpo que se anega. Mirade a través do río corpos que se inundan e pode ser que se desfagan en arxila, sexan arxila, ardendo no encontro das augas deste río, sendo entón os corpos participando do río, sendo a febre e a eternidade do lume sobre o río. Flores amencen, animais amencen organizados, agroman desde un marfil que alumea a noite e co seu gume resga, só falei dunha noite crevada por unha sílaba de luz.
nunha casa entregada ao baleiro, nun fogar desposuído, desenvólvese o olor, prodúcese a morada dunha familia, o corazón dunha estirpe sen alento, prodúcese a súa sombra, o olor da familia. Choven dagas sobre os meus tendóns, que son os ligamentos da familia, soño e orballa. Sobre a pel, o ácido consanguíneo, xa se foron as lanternas, ou acumulan liques, ferruxe sobre o foco que alumea este, o encontro arredor dunha casa caída, chea de paxaros, defendida do mundo polo vento. Muros de brisa, cando a memoria acolle lembranzas e abrigo, muros de vendaval, cando hai ortigas poboando o pensamento, e o mundo defendido da casa polo mundo dos vivos, pola néboa que é fronteira e non ven ninguén. E non ven ninguén, e non acadaron este lado as pombas da casa, máis ca nunha ocasión mortas. Cristais ou algunhas pingas poden atravesar os límites e na penumbra desfanse. Nos alí, a nosa caste, a nosa aparición feble, as hélices, os brazos de todos nós abertos e erguidos, sobre as extremidades choven gumes de navalla, gumes de amenceres escuros, arestas de albas nazarenas caen. A que camiña baixo a auga, eu, nos fondos caudais do deserto do cerebro desta casa. Ninguén pode encarnar a música, ese ritmo larinxeo do seu propio organismo, nin tampouco a mirada dunha nai, bosque inmenso que non pode ser atinxido. Pero eu traspasei hospitais e mármore, a cinza dos ríos, son a que chega como neves lentas e traio a festa do novo mundo roto. E vou rematando. Nenas, só síntomas, só cabelos arrubiados de atardecer, nenas, só xunqueiras, emerxen desde o río e agora corazón, e agora silencio, equilibrio, desde o ceo cara ás sombras, raíz do río, fondo da auga, o cimento da humidade, fogar do que elas nacen e ao que elas regresan distintas. Quen escoita caer ese metal das aves, o que levan dentro, a súa propia cámara de vida. Quen advirte os paxaros ingresando nas cordas da néboa. A música da fraga e as súas pupilas. As das criaturas verde sangue, melodía rexeitada do mundo polo mundo, cadencia sen tempo por diante, que se munxe fora, laméntase fora, non se permite música sen esperanza, só lanternas, precipítanse desde o interior das águias. Envoltas en gorxa, só nenas cheas de pálpebras, así os seus cabelos labirínticos, confusos, ás veces alónganse, ás veces sostéñense nas mans como o faro suxeita a illa, así todo o que emana delas suxeitas, unllas desde as mans e cara ao interior de si mesmas. Brotan e protexen, emanan e sosteñen, cabelos que se desenvolven cara ao horizonte e desde el atan cristalinos as súas curvas ao peito, a mirada destas nenas só. As súas linguas vanse e envolven, sinalan e debuxan a súa propia cintura de lingua, navegan a cada a mirada por riba da mirada, antes de volver e suxeitar a raíz da lingua, a raíz do río, como o bulbo do allo se sostén para sí. Elas soas, xemas, con toda a erva da planicie en fronte. Criaturas protéxense da neve implorando os seus propios corpos, a súa mesma consistencia sobre a vida máis alá do río e da súa raíz.
convocan os seus corpos de pranto, láminas e fío, chaman por eles, átanos, danse fibra a sí mesmas, a aparición que me falta. Nenas só. Volven outra vez, cada vez regresan, na aurora son aurora, no fígado son a entraña do que xa vimos, beixos que están e non están xa para min sobre a terra, olladas a través de rúas que están e non están xa para min, serpes que ondean a través do meu pensamento e das miñas extremidades, podédelas ver a cada hora sobre a miña fronte. Póusanse as serpes e póusase todo o que xa non está. Acode coa humidade e coas esperanzas dobradas, dobregadas, dobradas, corvos brancos que vimos xuntas e agora é o día en que non vemos máis ca escuma, cataratas que se desmoronan aos nosos pés. Irmá, querida lámina fría, lévote baixo a lingua, lévasme. E remato co texto que remata o libro, que se titula Fin. A cidade ingresa no tempo do resío e da súa man tamén é me interno en flores negras. Pranto verde sangue, pranto de días que se cravan na epiderme industrial e insectos húmidos non dan remexido ás extremidades neste aire lastrado de agullas e asma. Dan e non dan termado da súa vida en residuos de hospital. O oxíxeno caído, aí, nun territorio abandonado polas nais, abismo de insectos pesados pola auga que conteñen. Así vence o tempo do nevoeiro e instálase alfombra funesta. A visión espésase e non avanzo, pero escoito, sexa lonxe ou preto, estáse abrindo a fraga. Tremen as paredes da cidade e o seu ouveo de apertura e con ela ábrense tamén os cans e os cabalos delirantes como cóbregas que foxen desorbitadas nun incendio. Sinto o ritmo desmandado da fraga cando se abre cara ao seu interior. Pozo gravitacional, vésperas negras. Un remuiño de sal vaise perpetrando no perfil da ría. Unha cidade pendida das pálpebras de quen sobrevive o relento mentres a subía fonda a sombra entre as corredoiras, mentres as estradas que poderían rescatarme, véxoas, extínguense nas augas e na lingua. Velaí, está en pé e non está, e está, arrodeada polos gases da ruína, ante os meus ollos, preséntase xigante ou case imperceptível, a casa transmutada, símbolos de misericordia en cada muro, interna, dentro, aquela cámara habitada pola lepra, véxoa e son ela, foi o único fogar da miña vida, labercas pousadas sobre os osos das inocentes. Moitísimas grazas. Moitas grazas a todas e a todos por estaren aí. Será un placer encontrármonos de novo en a Fundación TV, por suposto, aquí na sede da Fundación de Vigo, a súa casa. E, por favor, por suposto, non esquezan coidarse, porque facendo protexémonos entre todos nós. Moi boa tarde. En a Fundación contamos con una amplia trayectoria de trabajo, implicación y compromiso con la sociedad. Con el mecenazgo de Abanca hemos llevado a cabo en estos últimos 5 años una profunda transformación de los contenidos, la estructura y la organización, lo que nos sitúa como la primera obra social gallega y una de las más importantes de España.
Para nosotros, formación y entretenimiento van de la mano. Acogemos un completo programa de actividades para promover la formación continua y el ocio activo de las personas mayores. Ponemos en valor su experiencia vital y profesional, fomentando el diálogo entre los diversos grupos de edad a través de nuestros programas intergeneracionales. En A Fundación continuamos implicándonos, comprometiéndonos y trabajando por la sociedad. Nuestra colección de arte, declarada bien de interés cultural, cuenta con más de 2.500 obras para recorrer Galicia en un amplio proyecto expositivo. Las 7 sedes de A Fundación se constituyen en referentes culturales en toda Galicia. Además, impulsamos la capilaridad de la cultura, llevando nuestras actividades a los municipios. Nuestros auditorios son una ventana abierta para los amantes de la música, el teatro, la danza, el cine. Crecemos con la cultura. En IESIDE llevamos más de 30 años liderando una formación universitaria innovadora y de calidad para la empresa. Somos garantía de futuro. Sumamos a la oferta formativa un completo programa de talleres y conferencias. Los niños también tienen su espacio. Ponemos a su disposición un abanico de actividades educativas y de ocio formativo que despiertan inquietudes y abren horizontes. Emprendemos acciones medioambientales, educativas, sociales y deportivas que muestran nuestro compromiso con los problemas de nuestro entorno y promueven la participación. Sembramos futuro para una sociedad más informada, crítica y solidaria. Somos la obra social de Abanca, somos la obra social gallega.